O CB Chantada gañou por un contundente 72-89 en Palencia ante o Venta de Baños. Os chantadinos comezaron moi enchufados o partido e remataron o primeiro cuarto con 20 puntos de vantaxe, o que deixou o encontro encarrilado. Un partido moi completo no que estiveron ben en defensa e moi acertados no tiro. Xa empezamos cunha gran ventaxe no marcador, un parcial de 7-27 no primeiro cuarto, logo no segundo cuarto sí que nos fixeron un parcial liles e acercáronse, pero logo no terceiro cuarto volvemos coller unha boa ventaxe e ganamos o partido cómodamente. Despois dunha pretempada moi curta motivada polas dificultades que ten o clube para facer o equipo cun presuposto tan limitado, o CB comezou a competición ligueira sen que isto fose un lastre, nin tampouco os problemas físicos de varios xogadores que parece que van superando. Os de Alberto están terceiros a unha vitoria do Agustinos de León, que é o líder. Levamos unha boa dinámica, ahora cada vez parece que vamos entrenando máis, podemos ir facendo un pouco de 5x5, que antes era moi difícil, os resultados parece que van chegando. Hai algunha molestia, pero ahora mesmo xa máis ou menos podes dicir que estamos todos a plena disposición do entrenador. O vindeiro sábado reciben o Fundación CB León, que están cuartos clasificados. Marcos cree que non o terán doado xa que os leoneses se reforzaron ben para esta tempada. A verdade que este ano ten o mellor equipo que o ano pasado, vai ser un partido duro, así que hai que empezarse a traballar desde hoxe. Vai ser algún xogador interesante do ano pasado e a maiores ficharon dos americanos este ano que parece que ten boa pinta. Marcos aproveitou a ocasión para animar a afección a que acuda ao partido deste sábado no pabillón municipal de Chantada. O sábado ás 6:30 a máxima xente posible, para seguir ganando.